potrai un cantar mio digno, mio digno, mio digno, oh che traio. Trai un cantar mio digno, mio digno, mio digno, mio digno, mio digno, oh che traio. Muy buenas tardes, estamos aquí en San Pedro de Benquerencia, estamos aquí con Xermán, con Ismael. Vamos a hablar sobre el show de Villarda. Bueno, Xermán, dinos aquí en qué consiste el show este, o que vos llamáis Villarda. ¿Qué tal? ¿Cómo va y todo? Nosotros, bueno, para xente que non coñece a Villarda é un deporte de esencia tradicional, aínda que non é exclusivo de galego, sino que en toda Europa se está practicando con diferencias de reglamento en cada sitio no que se xoga. Entonces consiste en un pavo afilado, sei se a vosa cámara o pode recoller, pavo afilado por as dúas puntas, entonces que chamamos Villarda. Pues con un palán que é de 60 centímetros, pues consiste en levantalo e golpear a madeira contra a madeira o máis longo posible para meter o pociño este chamado Villarda, meter unha portería que chamamos o varal. Pues moi ben, cantos xogadores poderían xogar aquí o xogo este da Villarda? Bueno, nosotros dentro da LNB, da Liga Nacional de Villarda, facemos os torneos de xogo individual, non xogamos por equipos, aínda que os xogadores asocianse, podemos chamar, en franquicias, pero a esencia do xogo é igual que Fórmula 1 ou un rollo deses, é de rollo individual. Muy ben, Ismael, vostede que é o presidente da asociación de Villarda de aquí, de San Pedro, non? Canto só desa agrupación esta que... Pois en principio somos cinco, o secretario, o tesorero, máis o presidente, bueno, eso. Cantas persoas sois na asociación? Hai moita afición por aquí nesta zona de xogadores de Villarda? Sí, empezamos así medio sin plan amigos e agora xa levamos unha temporada pois que xa xuntamos por distintos povos unha pila de xente que se ve que lle colle afición ao tema e que se vai enganchando logo un poquitinho ao que é o xogo tradicional da Villarda, que é unha cousa que antiga, que xogaron nosos avós e nosos bisavós e nosoutros de pequenos, e pues, quixamos levar logo un poquitín así adiante, a sacarla adiante logo. Máis ou menos,
¿Canto tempo duran as partidas? ¿Como vai a cousa esta? Bueno, nosotros os grupos, facemos grupos, entonces poden ser o de 24 personas ou de 16, entonces a duración un pouco determina o número de xugadores que temos en cada torneo. Os torneos, ¿sabes facer moi a menudo? Bueno, nosotros damoslle máis ou menos, pues temos un torneo cada mes. Precisamente vamos a empezar a realizar o Palán de Ouro, que é dos torneos máis importantes da Liga Nacional, xa que un pouco é o torneo máis emblemático que temos. Que leve este torneo, pues vai ser un embaixador da Liga Nacional un ano, un embaixador mundial do noso deporte, podes decir así. Pois moi ben, non temos máis que falar, queres engadir algo? Quería darvos as gracias xa por acercarvos aquí a xente do Farero. O Farero e al NB xa van quedar irmanados pa sempre. Pero quería decirvos que ese deporte, bueno, igual que no fútbol ou no baloncesto, pues xa ten auténticos galácticos. Xa hai casi xente que lles pide autógrafos para a calle e tal. Un dos casos é Ismael, xa se popularmente conocido como Zidane da Villarda. E, bueno, pues empeza a medrar este deporte como, non sei, calculo que nunha serie de anos, con un pouco de promoción, pues podemos anormalizarnos tanto en Galicia como fora. De feito, o que vos comentaba antes, que en Europa tamén se xoga, hai posibilidades de ir xugar a fora, hai algún contacto para ir xugar a Italia. E bueno, estamos empezando a movernos, a ver que pasa. Pois moi ben, cerramos a conexión aquí de ofarero.com desde San Pedro de Buenquerencia. Un, dos, seis, vai! Trae un cantar mío.